Imos coa información deportiva. O Rotogal Boiro asinou unha das vitorias máis importantes da tempada tras superar con autoridade ao líder da categoría, o Intasa San Sadurniño, por 3-1. O conxunto que adestra Chicho Alves mostrou dende o primeiro punto a intensidade e a solidez que pedía o seu técnico na previa. Un inicio fulgurante permitiulles abrir fenda no marcador ata o 7-2, deixando claras as súas intencións ante un rival que chegaba como primeiro clasificado. O líder reaccionou e mesmo conseguiu poñerse por diante no tramo decisivo do primeiro set, 17-19. Pero a resposta dos barbanzáns foi inmediata. Cun gran traballo colectivo e firmeza no saque, o Rotogal Boiro pechou o parcial por 25-22. No segundo set cambiou o guión. O Intasa San Sadurniño actuou como líder que é e igualou o encontro con claridade, 18-25. Lonxe de acusar o golpe, o Rotogal regresou á pista decidido a mandar. Un espectacular 9-1 de saída no terceiro set deixou sen resposta aos visitantes. En apenas 23 minutos, os de Boiro pecharon o parcial por 25-16, recuperando o control total do partido. No cuarto definitivo set, apoiados de novo nun saque moi sólido e no empuxe da bancada, os locais souberon administrar a vantaxe pese a unha última tentativa de reacción do San Sadurniño. O 25-21 final confirmou unha vitoria de moito mérito. 3 puntos fundamentais para os barbanzáns, que continúan así na loita polos postos altos da clasificación tras derrotar, probablemente, ao mellor equipo da Liga.